O equipo Rescate Hostalería volve a saír á rúa. 11 hostaleiros de Pontevedra, Poio e Marín arrancarán mañá unha camiñada ata Santiago de Compostela co obxectivo de trasladar as súas demandas á Xunta de Galicia. O xoves, día 28, ás 7 da mañán, desde o edificio da Xunta de Pontevedra, marchamos facendo o camiño de Santiago hasta Milladoiro, terminamos a etapa en Milladoiro, pernoctamos en Milladoiro, e o venres, día 29, continuamos a etapa dende Milladoiro ata San Caetano, o edificio da Xunta de Galicia. Na concentración do venres en Santiago participarán tamén a Asociación de Hostaleiros de diferentes puntos de toda Galicia. Todos eles unirán a súa voz para seguir reclamando axudas para o sector. Necesitamos unhas indemnizacións reais para os nosos negocios, para todo o sector da hostelería de día e para a hostelería de noite, que prácticamente leva un ano pechada, e un rescate serio. Necesitamos que os políticos se poñan a traballar dunha vez, que ata o de agora o único que fan é publicidade, pero traballan bastante pouco. Necesitamos que se poñan a facer política de verdade. O sea, os nosos negocios xa non aguantan máis, co cual vai ser unha auténtica ruína para toda a comunidade. Os hostaleiros entenden a necesidade de pechar os seus negocios mentres a situación non mellore, pero aseguran que o rescate é a única solución para poder sobrevivir. A publicidade esa de axudas que hai desde a administración non nos vale, porque é publicidade. Realmente é un engano. O sea, hai moitos hostaleiros que non poden optar a elas por a letra pequena. Entón, é un engano. Non chega a todo o mundo. O que chega é unha minucia. Se eu estou xogándome a vida na UCI, a vida ou morte, non me vas curar con unha tirita. Necesito algo máis. O sector da hostalería está ao límite. Moitos levan case un ano sen abrir as portas dos seus establecementos e continúan sen ver a luz ao final do túnel. Realmente non sei cando vou poder abrir. Chéganme rumores que ao mellor ata outubro, novembro non vou poder abrir, co cual posiblemente, se non hai un rescate xa, se non hai unhas indemnizacións como as que necesitamos, onde cubran os nosos gastos, non vamos a poder abrir. Se o goberno non se pon a traballar e a solucionar este gran problema, somos moitísimos os que nos vamos quedar atrás.